Soy Saleta Casas Noguerol de segundo A del Colegio Raquel Camacho. Un día un aboiño plantou un nabo e le dixo: crece, crece, pequeno nabo, crece e feite maior. E o nabo medrou e se fixo maior. Entón, cando o aboiño foi a recollerlo á horta, tirou e o nabo non arrincou. Entón, o avó tirou da aboiña, a aboiña tirou do avó, o avó tirou do nabo. Entón, tiraron e o nabo non arrincaron. Entón, a aboiña chamou a neta tirou da aboiña, a aboiña tirou do avó, o avó tirou do nabo, e o nabo, tiraron e o nabo non arrincaron. Entón, a neta chamou ao can. O can tirou da neta, a neta tirou da aboiña, a aboiña tirou do avó, o avó tirou do nabo. Tiraron e o nabo non arrincaron. Entón, o can negro chamou ao gato. O gato tirou do can, o can tirou da neta, a neta tirou da aboiña, a aboiña tirou do avó, a avó tirou do nabo. Tiraron e o nabo non arrincaron. Entón, o gato chamou ao rato. O rato tirou do gato, o gato do perro, o perro da neta, a neta da aboiña, a aboiña do avó, a avó do nabo. Tiraron e o nabo sen arrincaron.